E a imaxe da ledicia e da celebración, o sorteo extraordinario de Nadal repartiu este ano 2.772 millóns de euros en premios. Son 70 máis que o ano anterior. Un dos días do ano que se agardan con máis ilusión, só algúns poden ter a sorte do seu lado. Para eles hoxe é xornada de festa. Despois tocará pensar que facer cos cartos. Que tal, moi boas tardes. O máis esperado, o premio gordo deste sorteo extraordinario de Nadal foi pro 79.432. Cantábano no Teatro Real de Madrid ás 11:15 da mañá. Reparte 400.000 euros por décimo. Non tocou en Galicia, pero andoulle preto. Vendeuse maioritariamente nas localidades leonesas da Bañeza, Villablino e na Pola de Gordón, e tamén en Madrid. E a sorte non se esqueceu de Galicia. Con esta explosión de ledicia celebraban en Bim Bailola os case 100 millóns que lles deixou o segundo premio que xogaron na firma de moda viguesa. Tamén caeron moi repartidos 3/5, un deles con case 3 millóns en Pontevedra. E o terceiro deixou varios millóns, 10 na cidade da Coruña. Concretamente nesta administración, aquí foi onde venderon 20 series dese terceiro premio. Un número que comentaba o loteiro xa levan máis de 20 anos abonados. Nuns minutos coñeceremos máis detalles. O Partido Popular saca peito do triunfo nas eleccións de Extremadura, un tradicional feudo do Partido Socialista. María Guardiola logrou 29 escanos e quedou a 4 da maioría absoluta. Así recibían hoxe na Xunta Directiva Nacional. Contraponse co escenario de derrota dos socialistas extremeños que obtiveron os peores resultados da súa historia. Pedro Sánchez reaccionou coa remuda da voceira no goberno. Substitúe a alegría a ministra de Inclusión, Elma Saiz. Feijóo insiste en que ten que convocar eleccións. Con una gran victoria del Partido Popular en la Comunidad de Extremadura. Ha sido un mal resultado para el Partido Socialista. Se ha activado un efecto dominó que no va a parar. Seguir trabajando para que a España le vaya bien. A cita en Génova para celebrar o resultado extremeño acudiu Alfonso Rueda. Defendeu que o feito de que Guardiola acadase máis votos que toda a esquerda xunta lexitima o goberno do PP en Extremadura. Una de las condiciones que se ponían para entender que el PP tendría un buen resultado era tener más votos que la izquierda. Los ha tenido y, por lo tanto, eso lo legitima para formar gobierno. En Galicia, os socialistas buscan atallar esta tarde a crise interna desatada polas denuncias de acoso sexual e laboral. Inés Rei, alcaldesa da Coruña e a voz máis crítica coa dirección de Besteiro, afronta hoxe unha nova denuncia, a terceira, por acoso laboral. Presentouna na canle interna de Ferraz unha traballadora do Concello. Se aspiran a unha praza na sanidade pública, atendan. Convócanse 123 para persoal sanitario para reforzar os centros de saúde. Súmanse as máis de 1.100 prazas para a administración galega que tamén se van resolver o ano que ven. E nos deportes, o Celta marcha de vacacións entre os 8 primeiros da táboa, mostrando unha gran solidez defensiva. Era un problema detectado nas últimas temporadas que Claudio Giraldez está logrando solucionar. O Celta leva 274 minutos en encaixar un gol en Liga. A mellora defensiva e as actuacións estelares de Radu, as claves para converter a portería do Celta nun balado. E o tempo, temos unha tarde xeitosa porque os chubascos van perdendo frecuencia e intensidade. Xa de forma puntual imos poder velo sol. As temperaturas ademais soben e o aviso no litoral desactívase a última hora deste día. León é a
unha protagonista este ano do sorteo de Nadal. O Gordo deixou nesa provincia castigada polos incendios do verán un total de 728 millóns de euros. O resto do primeiro premio, 64 millóns, quedaron en Madrid, no barrio da Elipa, no distrito de Ciudad Lineal. María Cheda. 64 millóns de euros e deles 60 millóns de euros íntegros para unha asociación sen ánimo de lucro da que, por certo, non nos queren dar o nome, únicamente sabemos que se adica o arte e a sociopolítica. Este é o número 79.432. Aquí únicamente vimos a dous dos integrantes desta asociación que contén a unhas 90 persoas e un deses integrantes foi o encargado precisamente de elixir esa cifra. Dixo que tiña unha corazonada, así que dende aquí, dende esta administración, 60 millóns para unha asociación e 4 millóns para os veciños do barrio. 79.432, 4 millones. Foi un gordo bastante madrugador e moi celebrado no Salón de Lotarías. Ás 10:44 da mañá, o sorteo de Nadal deixaba unha chuvia de cartos na provincia de León, 728 millóns de euros repartidos por 3 administracións. A da Bañeza foi a que máis vendeu, 117 series, preto de 500 millóns de euros, a maior parte repartidos polo club de fútbol local e outros establecementos da comarca. A parte da provincia de León, o Gordo só chegou a Madrid a través dunha asociación que repartiu 16 series. O que ller sobrou vendérono na administración. Vinieron, pidieron un 2, le di este 2 ¿sí? y está hecho en participaciones. Han devuelto un poquito, a partir de la semana pasada está una semana en ventanilla. O sea que también vecinos y gente que ha pasado por aquí se lo han llevado porque no ha quedado ninguno. No tengo ni idea porque como lo tengo en mi casa no lo sé, pero... ¿Y cómo se Madre siente? mía, ¿cómo está usted? En las nubes. Pois acaban de velo o premio Gordo, os 79.432 que esquivou Galicia, aínda que caeu moi pretiño. Repasamos o resto de premios para que tomen nota se aínda non puideron facelo. O segundo foi pro 70.048 e o terceiro pro 90.693. Son os tres máis importantes, tamén houbo 2 cuartos premios e 8 quintos premios. E tampouco hai que esquecerse das pedreas. Se queren saber se o seu décimo está premiado, poden facelo capturando o código QR que está saindo nas súas pantallas, no extremo da súa pantalla. Aí poden revisar os números premiados se un deles é o seu. Imos ata un dos lugares agraciados coa sorte en Galicia, na sede viguesa da empresa Bimba e Lola, xa llelo contábamos na portada. Repartiron 97 millóns de euros do segundo premio. A xornada de traballo converteuse en día de celebración polo centro en Vigo. Xoán. Pois sí, Marta, 5 horas levan as traballadoras de Bimba e Lola celebrando que lles tocou o segundo premio da lotería do Nadal, este número 70.048 en participacións de 5 euros cada unha en todas as empresas. O segundo premio deste sorteo extraordinario da Lotería de Nadal deixou unha chuvia de cartos en Vigo. O 70.048 é un dos números que a empresa téxtil galega Bimba e Lola vendeu entre os seus traballadores. Nada máis coñecerse a noticia, a euforia desatouse na sede viguesa da empresa. Último día, compramos la lotería, decidimos participar y... Yo compré, la verdad, para repartir para mi familia y para mí, así que todos muy contentos, sí, sí. O número agraciado está moi repartido entre todos os departamentos da empresa. A cada décimo que algunhas das traballadores mostraban emocionadas, correspóndenlle 125.000 euros, que quedarán en 108.000 despois de pagar a Facenda. Ni idea, todavía no lo sé. No lo habréis mirado, ¿verdad? No, todavía no. Es la primera vez que juego a la lotería. Sí. O menos mal. Ahora voy a jugar todos los años. Este segundo premio, en forma de décimo ou participación de 5 euros, tamén chegou aos traballadores doutras sedes de Bimba e Lola repartidas por Galicia e o resto de España. Terceiro premio moi repartido, viaxou tamén ata Galicia, onde máis sorte deixou foi na Coruña, 10 millóns, Ana.
Pois sí, efectivamente, 10 millóns de euros que saíron desta administración que teño as miñas costas a número 18. Aquí venderon 20 series dese terceiro premio, un número que din levan xogando xa dende hai máis de 20 anos. A meirande parte deses 200 billetes venderonse en ventanilla, incluso algúns deles onte mesmo. Tamén houve unha parte que levou unha panadería dun barrio moi próximo e que agora vai distribuir algo máis de 2 millóns de euros entre os seus clientes. Ata aquí foron achegándose esta mañá algúns dos agraciados. Puidemos falar con eles e puidemos ver como moitos tamén celebraban este terceiro premio, unha pequena parte, case como se fose o gordo. Na Coruña foi onde máis decimos venderon do terceiro premio, pero non foi o único sitio. Tamén repartiu sorte Noelia en Chantada. Sí, aquí vendéronse dúas series, 1 millón de euros e o propietario desta administración está convencido de que quedou todo no pobo. Vendeuse a primeiros de mes todo en ventanilla e vendeuse moi rápido, aínda que é un número moi alto. É o primeiro premio de Nadal que reparte nesta administración desde que no 2013 catro irmáns se fixeron cargo dela tras a xubilación de seus pais. Agora está pechada, pero esta mañá vimos como corría o champán. A que non podemos ver foi a ningún dos agraciados con un deses 20 décimos, un terceiro premio que tamén deixaba outros 3 décimos en Ribadeo, en Lugo. 90.693. Pouco antes das 12 da mañá, na Quinta Táboa, a Aurora e o seu irmán Armín rompían a rutina do sorteo con 90.693. E minutos despois, a emoción asociada a esa fortuna empezaba a salpicar por moitos lugares. Ese é o momento, mira. Sí. Está fantástico non poder brindar. A fortuna do terceiro foise sobre todo a 2 lugares de Granada e Vizcaya nos que venderon 50 series cada un. Pero en Galicia tamén se celebrou este premio en moitos sitios, como a Illa da Arousa, Baio, Mesón do Vento, Ribadeo, Lugo ou Vigo. E os peliscos máis significativos foron na Coruña, Chantada e o Porriño. Un terceiro, pois estamos no podio, non? Primeiro, segundo, terceiro, contentísimos. Moi contentos, sí, a verdade é que xa empezamos a mañá con outra enerxía. Con este frío que fai, polo menos, unha alegría, non? 2 milloncitos de euros que xogan pa allá abajo. Los otros 8 están aquí. O que o loteiro da Administración Alcalde Lens da Coruña chama Lía Baixo é un comercio do Centro Comercial dos Rosales que repartiu 40 décimos. Todo o demais quedou nos arredores da Administración, boa parte nun supermercado próximo. Todos en el barrio, prácticamente. En Chantada contan que 1 millón de euros que corresponden con 2 series tamén quedaron preto porque se venderon cando xa non había veraneantes. Vendeuse en ventanilla, eran 2 series físicas. Sei que se vendeu este mes. Nesta administración do Porriño celebraban o terceiro con ganas porque xa se animaran antes cun quinto, pero festexábanos sen saber exactamente canta fortuna repartiran. En carteles pudimos facer susto, marchou salud, susto cando estábamos para celebralo, pero bueno, sacar o champán e brindar aquí con todos os veciños como estamos aquí é o mellor que pode ter un loteiro despois de tantos días, tantas semanas. Un dos cuartos premios deixou un belisquiño en Ourense. Na administración da Rúa do Paseo venderon unha serie que deixa, vea, 200.000 euros en premios. Sí, que tal? Pois foi o 25.508 o que trouxo a sorte ata aquí pasadas as 12:30 da mañá. Venderon unha serie completa de décimos, 20.000 euros íntegros, porque non se declara a Facenda, este caso, íntegros por cada décimo. Parte dos décimos vendéronse en ventanilla nos últimos días e outros a través da web. Algún deles foi para algún cliente habitual e aínda estaban a celebrar este cuarto premio cando caía aquí unha serie dun quinto premio, outros 60.000 euros. Ainda non había acabado todo o rollo de falar de tal, do cuarto e saliu un quinto que foi moi emocionante porque estaba cunha compañeira vosa adentro e as miñas compañeiras gritando que si era, si non era, se había salido, comproba ben, non sei que. Bueno, foi así un escándalo. Son 20.000 o décimo por 200.000 euros. E o quinto, pois, é un pouquiño menos, son 6.000 euros o décimo, 60.000. Do cuarto, sabemos que algún vendeuse online, e sabemos que un rapaz que va a ser pai no mes de xaneiro e o resto todo, tanto do cuarto como o quinto enteiro, vendeuse por ventaniña. E que caeron moi repartidos por Galicia 3 quintos premios, un deles acabamos de velo en Ourense. O outro deixou en Pontevedra case 3 millóns na cidade de Cristian.
Efectivamente, Marta, 2.700.000 euros para ser exactos, e foi nesta administración número 1 de Pontevedra na que venderon un total de 45 series a razón de 6.000 euros por décimo. 1.900.000 euros desa cantidade foron parar a unha empresa da zona, Moncho Logistics, anteriormente coñecida como Frutas Moncho. Agora mesmo está chovendo aquí, pero o que sí que inunda a cidade é a alegría, e foron moitos os que nos comentaban que aquí nunca cae nada, que nunca toca, pero esta é a maxia deste sorteo de Nadal, que algunha vez sí que toca. Non é o gordo, pero entusiasmo semella o mesmo en Pontevedra na administración número 1, onde se venderon 45 series dun dos quintos premios, os 60.649, en total 2,7 millóns de euros. Boa parte deles vendidos nunha empresa do Polígono de Barro, ao redor de 30 boletos. Por suposto, a loteira coas botellas de cava a refriar e moi contenta. Estou encantada porque queda aquí na ciudad, que facía moitísimos anos que non tocaba un premio importante de Navidad na ciudad, entonces moi ben, moi ben. O 60.649 caeu ademais na Illa de Arousa e Sanxenxo. Son 6.000 euros por décimo, un belisco. 77.715. O 77.715 que cantaban os nenos Aurora e Armín chegou tamén en parte a Galicia. Vendéronse décimos na Illa de Arousa, en Fisterra, Lugo, Vigo, Salvaterra de Miño e o Porriño, na administración número 4 que despois repartía parte do terceiro premio. As camisolas preparadas a imprimir o cartel e a celebralo coa xente, que ao final é unha ledicia, non? Os quintos poden soar a premio de consolación, pero teñen unha vantaxe. Cun décimo non se tributa nada a Facenda, que só aplica retencións a premios superiores a 40.000 euros. Que non é pouca vantaxe tampouco. Bueno, se aínda non lles deu tempo a tomar nota dos números premiados, saiban que nuns minutos volvemos. Retomamos a información deste sorteo de lotería de Nadal. Estaremos nos puntos onde deixou unha chuvia de millóns. Entre tanto, seguimos coa actualidade marcada políticamente. O Partido Popular sacoulle 11 escanos ao Partido Socialista nas eleccións autonómicas deste domingo en Extremadura. 29 deputados do PP fronte a 18 do PSOE. É o peor resultado da historia pros socialistas nunhas eleccións extremeñas. Agora ven o relato que lles estou contando. Perden 14 puntos e 10 escanos. O arco parlamentario extremeño complétase coa suba de Vox ata os 11 deputados e de Unidas Podemos, que a cada 7. Con estes resultados, o PP presume hoxe de vitoria en Extremadura, un feudo históricamente socialista. A Xunta Directiva dos Populares arroupaba esta mañá a Guardiola. O PSOE evita extrapolar os resultados a España. Pedro Sánchez limítase a nomear unha nova ministra de Educación, Milagros Tolón. Xosé Manuel Ares. Sí, Pedro Sánchez comparecía esta mañá para anunciar esa mínima remodelación no goberno. Milagros Tolón sustituye a Pilar Alegría no Ministerio de Educación e Elba Saiz pasa a ser a vocera do goberno, pero o presidente non fixo ningunha valoración sobre os resultados de Extremadura. Foi Monse Míguez tras a executiva do partido a que falou de malos resultados e que o momento de reflexionar. Ambiente totalmente distinto no Partido Popular. Núñez Feijóo falaba de victoria incontestable e que as eleccións de onte en Extremadura marcan o comezo do declive do PSOE de Pedro Sánchez. Satisfacción tamén en Vox. Santiago Abascal deixa aberta calquera opción en Extremadura, mentres que en Podemos di que os resultados de onte en Extremadura son o exemplo a seguir, a vez que responsabilizaban a Pedro Sánchez do batacazo dun PSOE que din está morto. Na sede do PP en Madrid, María Guardiola recibiu o aplauso dos seus compañeiros de filas. A Dirección Nacional cree que a súa vitoria marca o camiño cara a Moncloa, que este é o primeiro paso para facerse co goberno de España. Se ha activado un efecto dominó que no va a parar. El declive irreversible del Partido Socialista no ha hecho más que empezar. Los españoles no quieren más sanchismo. En mensaxe de Feijóo, os socios que apoian a coalición caerán con Sánchez. Menos entusiasmo había este luns na sede do PSOE. Ha sido un mal resultado para el Partido Socialista. Pero aínda así, vamos a seguir trabajando
Pedro Sánchez non analizou en público os resultados en Extremadura e iso que a primeira hora compareceu para anunciar que Milagros Tolón, ata agora delegada do Goberno en Castela Mancha, xa é a nova ministra de Educación, FP e Deportes. E Elma Saiz, a titular de Seguridade Social, agora, ademais, é a nova voceira do Executivo. Abre así unha nova etapa. Con energías renovadas, con las pilas cargadas. E xa pactou con Bildu a prórroga do chamado escudo social. Los resultados de Aire de Extremadura son preocupantes, pero no por ello menos esperables. Máis ácida é a análise que fai o sector crítico do PSOE con García Paje a cabeza. Sobra autoengaño e falta autocrítica. O mesmo pensa Podemos, que si celebra os resultados de Unidas por Extremadura. Creen que rompe a súa tendencia a baixa. Es una muy buena fórmula, así que yo creo que es el camino que hay que seguir. É unha fórmula na que está a Izquierda Unida, pero que exclúe a Sumar. Alfonso Rueda defende que os resultados en Extremadura lexitiman a María Guardiola para ser presidente e formar goberno. O líder dos populares galegos destaca o resultado dos socialistas nestes comicios. Hay el Partido Socialista que en todo caso, y creo que ese es el resultado más claro de estas elecciones, se ha pegado un batacazo espectacular. Una de las condiciones que se ponían para entender que el PP tendría un buen resultado era tener más votos que la izquierda. Los ha tenido y por lo tanto eso lo legitima para formar gobierno. A vitoria electoral de María Guardiola leva a liderar as conversas para conseguir apoios para a investidura. Pídelles aos partidos que non bloqueen a súa acción de goberno. O candidato socialista dimitirá esta tarde tras acadar o peor resultado do PSOE nuns comicios autonómicos. Marcos. Sí, Marta, será ás 5 da tarde cando se faga oficial a renuncia. Pola contra, a gañadora María Guardiola deixaba escrita unha mensaxe nas súas redes sociais. Gañamos as eleccións e volvía a agradecer a confianza dos cidadáns. Foi xusto antes de recibir, como acabamos de ver, o recoñecemento da Dirección Nacional do Partido Popular. A gañadora dos comicios volveu pedir xenerosidade para lograr a estabilidade. E a outra cara da moeda está nas filas socialistas. Gallardo, o candidato, fai oficial a súa dimisión como consecuencia do peor resultado do Partido Socialista nesta terra, en Extremadura. Serán menos deputados que nunca neste hemiciclo onde estamos. Hoxe ás 5 está convocada a Executiva Regional e o secretario xeral dimitido dará explicacións. En Vox celebran, lóxicamente, o seu resultado e Abascal asegura que agardan a chamada de Guardiola. A única certeza, Marta, é que este Parlamento volve ter unha maioría de centro-dereita. María Guardiola inicia a rolda de contactos coas demais forzas extremeñas coa vantaxe de que, para ser investida, non precisa desta volta o apoio de Vox, senón que lle basta coa abstención dos de Abascal. Este non descarta ningún escenario. Si Vox decide entrar en el gobierno, dicho que no está descartada ninguna hipótesis y ninguna de las opciones. Y ahora la pelota está en el tejado de la señora Guardiola. Guardiola respóndelle que acadou un deputado máis e que ten máis votos que a suma da esquerda, pero tamén máis que a segunda e a terceira forza xuntas. Sumamos más en votos que el Partido Socialista y Vox, y además hemos estado en boca de toda España, Extremadura, durante todo este tiempo, así es que por supuesto que ha merecido la pena. O descalabro do PSOE forza a demisión do seu candidato Miguel Ángel Gallardo, que se fará oficial esta tarde. O exalcalde de Villanueva de la Serena deixouse 20 puntos nesa vila con respecto a 2023. En Badaxoz capital foi terceira forza política. El resultado del Partido Socialista es muy malo, muy malo. Moito máis felices están en Unidas por Extremadura, a unión de Podemos con Esquerda Unida. Somos una luz de esperanza para la izquierda transformadora de todo nuestro país. Irene de Miguel e os seus pasan de 4 a 7 asentos na Asamblea Autonómica, pero interpretan que liderarán de facto a oposición. Aquí en Galicia o PSDG tenta frear na executiva desta tarde a crise interna que provocaron os casos de acoso sexual e laboral. A cita chega cunha novidade, unha denuncia máis, a terceira contra Inés Rei, alcaldesa da Coruña, por acoso laboral. Jesús. Ola, que tal? Pois esta nova denuncia non cambia o discurso da dirección do partido e tampouco de moitos cargos políticos que falan dunha xestión
eficaz e con garantías de confidencialidade para as víctimas. Había moita expectación respecto desa executiva que se vai celebrar esta tarde na sede do PSDG, que tiña convocada unha rolda de prensa posterior que foi desconvocada esta mesma mañá. Desde o partido indican que o único punto na orde do día desa executiva será fixar a data do próximo Comité Nacional. Non haberá declaracións ao remate da executiva desta tarde, tal como estaba previsto inicialmente. As críticas de moitos militantes non se corresponden coa postura dos cargos do partido. Creo que o Partido Socialista de Galicia está actuando en horas ante os casos que me estás comentando. As denuncias de acoso laboral contra a alcaldesa da Coruña seguen sumando damnificadas. Logo das acusacións de dúas exconcelleiras, o xornal El Debate dá conta dun terceiro caso, unha traballadora do equipo directivo. Para os populares hai un goteo de casos porque hai un patrón de conducta. Non estamos ante casos aislados, non estamos ante casos puntuales, sino que estamos ante un patrón de conduta continuado en el tiempo. As críticas á xestión da dirección socialista engadese a última hora Sumar, que pide a dimisión dos que non actuaron inmediatamente. Mentres en Monforte, o PP denuncia que os concelleiros de goberno seguen no grupo socialista e apoiando o alcalde Xosé Tomé. Recoñece que os concelleiros que ali estaban siguen formando parte do Grupo Municipal Socialista. O próximo luns o Concello de Monforte celebra pleno e os populares levarán unha petición para que dimita Xosé Tomé. Para reforzar o persoal sanitario do Sergas acaban de aprobarse dúas novas ofertas de emprego público. As dúas convocatorias van sumar 123 prazas. Visto e prace da Xunta os decretos que regulan dúas novas ofertas de emprego público en sanidade. Para reforzar o persoal dos centros sanitarios públicos e ofrecer máis estabilidade aos traballadores. As dúas convocatorias correspondentes ao 2025 suman 123 prazas, 100 en postos de difícil cobertura e 23 para postos vencellados á saúde pública e á administración sanitaria. Eses 100 prazas de postos de difícil cobertura, 41 serán para especialistas en hospitais comarcais, 32 para pediatras de atención primaria e 27 para médicos de urxencias. O Consello da Xunta aprobou convocar próximamente outras 54 prazas de ofertas de emprego de anos anteriores. Autorizou ademais que o alumnado dos ciclos de FP Dual, de Laboratorio Clínico Biomédico e de Dirección de Cociña fagan prácticas nos hospitais públicos. A partir do vindeiro curso, 44 estudantes poderán facer as prácticas nos complexos hospitalarios das 7 cidades. Ademais, a Xunta aprobou destinar 10 millóns de euros a Sogama para que poida manterlles aos concellos o canon reducido polo tratamento de residuos. O Parque Eólico Mariño que Iberdrola desenvolve no Mar do Norte vai contar con estruturas feitas en Navantia Fene. É a segunda vez que a eléctrica colabora co estaleiro público para construir as bases onde se van instalar os muiños no mar, en augas de Gran Bretaña. Iberdrola levantou neste proxecto unha subestación. E ollo, porque dende mañá os produtos lácteos europeos van ser máis caros na China. O xigante asiático aplícalles un arancel de entre o 22 e o 43% aos queixos frescos, aos procesados e aos azuis. Tamén algúns tipos de nata. Así que agora o sector mira se abren negociacións e se aplican medidas para non sair prexudicado. Pedirlle ao Goberno do Estado que tente negociar con China, non? Que faga o posible para que estes aranceis non afecten aos produtos españois e que non teñan que ser os produtos do agro, sobre todo os produtos do agro de Galicia, os que paguen as incapacidades ou os aranceis que ao mellor Europa lle pon a China noutro tipo de sectores. Xa o sabíamos, constátase con cifras, o turismo é unha das patas fundamentais da economía. No ano 24 acadou o 12,6% do PIB e 2,7 millóns de traballadores. Abrimos a información de sucesos cun accidente tráxico en Vilanova de Arousa. Morreu un home duns 80 anos que caeu co seu coche ao mar. De momento non se coñecen as causas. Nuño. Sí, foi minutos antes das 8 da mañá cando un dos empregados da estación de servizo deste Peirao de Vilanova percatouse da caída de auga e posterior afundimento do vehículo. Acto seguido deu o aviso aos servizos de emerxencia que a súa chegada non puideron facer nada por salvar a vida do condutor, un home duns 80 anos, veciño da localidade de San Miguel.
Posteriormente acudiron ao lugar efectivos do GEAS da Coruña que xunto cun guindastre realizaron a extracción do vehículo. Polo momento, as causas do incidente permanecen baixo investigación da Garda Civil. Grazas, Nuño. E o mozo que supostamente matou cun coitelo a súa compañeira de piso na Coruña vai pasar esta tarde previsiblemente a disposición da xustiza. Pola mañá a policía reconstruía o crime, Mariola. Si foi neste edificio do Paseo de Ronda. Aquí chegou a primeira hora da mañá o suposto homicida custodiado pola Policía Nacional. Trátase dun mozo que estudaba un ciclo de formación profesional aquí nun centro da Coruña e que, segundo puido saber a Televisión de Galicia, mantiña algún tipo de problema de convivencia coas outras 3 mulleres coas que compartía este piso. Durante máis de 2 horas procedeuse a reconstrución dos feitos, os feitos que tiñan lugar o pasado sábado e que remataban co acoitelamento da víctima. Agora, tras concluir coas dilixencias, o mozo pasará a disposición xudicial nas próximas horas. Era un momento en que o mozo acusado de acabar coa vida da súa compañeira de piso abandonaba o edificio onde sucederon os feitos. Había poucos meses que compartían vivenda na Coruña, el por estudos, ela por traballo. No piso vivían ademais outras 2 mulleres. Este piso, ya digo, fue dejado por este chico que estaba, o sea que no le renovaron y metieron que, por lo visto, lo hicieron en habitaciones alquiladas. Os feitos sucederon o sábado na cociña da vivenda. O mozo acoitelou supostamente a súa compañeira de piso no pescozo e logo prendeu lume nun colchón provocando un incendio. Yo lo he pasado peor momento de mi vida. Me he visto sola en un séptimo sabiendo que había fuego abajo y que no sabía qué pasaba. Segundo puido saber a Televisión de Galicia, as 3 mozas que compartían o piso xa lle trasladaran á caseira problemas de convivencia co suposto homicida, mesmo que tiñan medo polo seu comportamento. Os veciños do edificio aseguran que nunca escoitaron leas entre eles. No, porque además deben de ser gente, llevan pocos meses aquí, o sea, y aquí hay somos muchos vecinos y no te enteras. Mi mamá me dijo que lo vio al chico, pero fue ese mismo día que lo vimos al chico, pero nunca más. A vítima chegou a ser intervida no complexo hospitalario da Coruña, pero faleceu poucas horas despois pola gravidade das súas feridas. O suposto homicida pasará nas próximas horas a disposición xudicial. A neve condicionou a circulación polas estradas nas últimas horas. Estamos en directo coa axuda das cámaras da Dirección Xeral de Tráfico nas principais vías de comunicación entre Galicia e a Meseta. En Pedrafita, que corresponden estas imaxes, na A6, que onte estivo cortada precisamente pola neve, hoxe xa ven que a estrada está limpa. Nos 2 sentidos circúlase sen problemas, aínda que a neve segue acumulada na beira vía. A calzada limpa nestes momentos. Semellante a situación que vemos na conexión de Ourense coa Meseta. Na A52, na Gudiña, a calzada tamén está totalmente limpa. Hai moita menos circulación a esta hora, moita menos circulación de vehículos, pero xa ven que sen dificultade en ambos sentidos. O traballo das quitaneves e a chuvia fixeron que estas estradas estean xa despexadas, despois, iso sí, dunha mañá que aínda foi moi complicada. A neve caída esta noite callou por momentos na autovía das Rías Baixas e na Nacional 525 dende Trasmiras ata a Gudiña, pero o traballo continuo das máquinas quitaneves fixo que esta mañá non houbese importantes problemas para circular. Se veo que las máquinas, las quitanieves, ¿no? Han trabajado, pues, y todo está despejado. De momento, bien. Ben, sí, non hai neve, por a carretera non hai neve, absolutamente. Atopamos xa neve por riba dos 600 metros de altitude na Limia. A Arestora Tráfico xa quitou os avisos verdes que tiña por neve, pero recomenda precaución nas estradas secundarias. Tanto antes non hubo menos, pero mira, ahora está todo blanco. Nosotros venimos de Málaga y la verdad que nos sorprendió la nieve. De hecho, venimos casi todos los años y después de un montón de años la primera vez que vemos la nieve. Contra o mediodía a cota subiu ata os 800 metros de altitude e 1000 xa pola tarde. Mira a neve que hai agua. Está moi boa para a terra. Ao non haber incidencias, a neve é moi benvida. El panorama es diferente ahora, pues, con Navidad pues, encima, pues, da gusto verlo así. Está moi bonito e precioso, pero bueno, non vale o frío, que a xente maior ahora non pode salir a casa. Verdad que está bonito, sí, verdad que sí. Hai un montón de anos que temos unha Navidades así tan blancas. A verdad que sí. De seguir en estas estampas, a montaña de Ourense terá este ano un branco Nadal.
E benvida a neve, como tamén o é o sorteo extraordinario de Nadal, sobre todo pros que lles cambia a vida. A moitos afortunados, o máis esperado, o gordo, saía pouco antes das 11 da mañá. Foi pro número 79.432. Reparte 400.000 euros por décimo. A sorte premiou as zonas afectadas polos incendios de agosto en León. Caeu en Villablino, na Bañeza e na Pola de Gordón. Tamén, ademais, tocou en Madrid. Esta vez se te ha escapado, pero... Se ha escapado por el mate. Esa sorte sorriulle sobre todo a provincia de León. Ali o gordo deixou case 730 millóns de euros. O resto do primeiro premio, 64 millóns, quedaban en Madrid, María. Marta, este é o número 79.432. Esta administración repartiu 64 millóns de euros, pero, ollo, porque 60 millóns de euros íntegros para unha asociación, aínda que todo está envolto nun pouco de misterio, porque non queren dar o nome desta agrupación. O único que sabemos é que se adican ao arte e tamén a sociopolítica. Con esta cifra foi coa que gañaron este premio, e únicamente hoxe vimos aquí a dous dos integrantes desta asociación. Un deles, a persoa que elixiu esta cifra precisamente para que sexan hoxe os agraciados. Trátanse dunhas 90 persoas, e o resto que pasou con eses 4 millóns, pois ben, quedaron aquí, quedaron no barrio, vendéronse en ventanilla. Hoxe houbo celebración, sí, pero sobre todo por parte dos loteiros, porque os integrantes desta asociación seguen sendo hoxe un misterio. Grazas, María. O reto será descubrir a asociación premiada. A sorte sorríalle a provincia de León, como dicíamos. En Madrid caía parte tamén dese premio. O terceiro chegaba a Galicia, moi repartido. Bendeciu sobre todo a cidade da Coruña con 10 millóns. Ana. Pois sí, efectivamente, 10 millóns que saían desta administración que teño ás miñas costas, a número 18. Quería pechar as súas portas ao mediodía, pero como vedes non o consigue, porque son moitos os que continúan achegándose ata aquí para comprobar o seu décimo. Xa esta mañá puidemos ver algúns dos agraciados. Moitos celebraban ese terceiro premio case como se fose un gordo. Lembremos, 10 millóns de euros, 20 series vendidas aquí nun número no que din que xa levan abonados máis de 20 anos. Un dos cuartos caía tamén en Galicia, unha serie na cidade de Ourense, 200.000 euros en premios, Bea. Si, pasaban un chisco das 12:30 cando o segundo cuarto premio traía a sorte ata aquí ao centro da cidade. Vendeuse unha serie do 25.508 10 décimos, cada un deles premiado con 20.000 euros. Parte vendeuse a través da web e outros en ventaniña nos últimos 4 días. Algún dos agraciados é coñecido cliente habitual aquí da administración, e a piques de rematar o sorteo aínda estaban a celebrar este cuarto cando caía un quinto, unha serie completa, 60.000 euros máis. Quintos premios moi repartidos. Acaban de escoitar que un belisco se quedou en Ourense, outro, case 3 millóns, en Pontevedra e en Fisterra, caeu medio millón. Patricia. Sí, non esqueceu a sorte tampouco a Costa da Morte, entrou por aquí, por Fisterra, medio millón de euros que deixou un deses quintos premios, os 77.715, 84 décimos que se venderon na administración deste bar Miramar. Con alegría reciben ese premio aquí. Saben que algúns dos afortunados son daqui da vila, van levar 6.000 euros cada un que teña un décimo, pero creen que a maioría deses máis de 80 décimos foron para fora, porque aquí en Fisterra, e ademais onde estamos frente ao Porto Xusto, pasan moitísimos turistas e visitantes que en pleno verán mercan xa eses décimos de lotería para tentar a sorte. Grazas, Patricia, e simplemente recordarlles que a maior ledicia en Vigo, na sede da empresa Bimba e Lola, porque ali repartían 97 millóns de euros do segundo premio. Este non foi un sorteo de grandes anécdotas, pero os nervios, a tensión e a ilusión sí se notaron, como sempre, no Teatro Real. Facemos un repaso por algunhas desas curiosidades que quedan na memoria.
A primeira hora da mañá, o Teatro Real amencía engalanado para a primeira gran festa do Nadal. Dentro comezaban os preparativos e ata 10 persoas vixiaban que ningún número quedara fora dos bombos. Ángel e Samantha foron os primeiros en cantar e espertaron os ánimos da sala cantando o premio máis madrugador apenas pasadas as 9. No patio de butacas aínda non había premiados, pero sí xente con moita fe, ata un bispo con poderes divinos. Pues esto es el niño que ha cantado el segundo premio, que vino ayer la madre conmigo y me dijo, ¿se quiere sacar con su santidad una foto? Y le digo, ¿cuánto tiempo llevas, mozuco? Y me dice, esta va a ser la cuarta vez. Digo, pues vas a cantar un primero, un segundo, un tercero. Vale, el primer premio, el segundo que ha cantado. Estábamos preparados para a segunda táboa cando se escoitou un canto de lotaría moi especial. 1.000 millones para Palestina. Chegaba desde o patio de butacas. Alí e Piero trataban de conter os nervios. El xa cantara o gordo ano pasado e intuía que algo se acercaba. Pero tiña a boca seca e tivo que hidratarse. Necesitaba ter voz para cantar un chisco despois un cuarto premio. Entre o público aproveitaban para facer selfies, outros fotografaban as calvas agardando a traer a sorte que se cantaba no escenario. Ás 10:44 o salón irrompía en aplausos e expectación. Alba e Italia acababan de cantar o gordo. No teatro desatouse a alegría e comezaron as comprobacións por se algún tiña os 79.432. Tocaba seguir agardando, algúns aproveitaban para facer fotos con famosos que pasaron polo salón como Tamar Novas ou Paula Vázquez. Os cartos din non sempre son o máis importante. Moita alegría, moita tensión e iso notábase tamén entre as nenas de San Ildefonso que apenas podían cantar e precisaron unha paradiña. E porén, entre as butacas, totalmente tranquilo, adormiñaba un home que de súpeto espertou premiado. Acababa de tocarlle un quinto premio. Me he despertado al oír el 23.112, digo, ostras, es que me suena mucho. A fortuna é así de caprichosa e seguro por aí fora haberá centos de afortunados que este ano terán milleiros de anécdotas que contar. 48.500. A música e o baile tradicional galegos xa son ben de interese cultural. A Xunta acaba de darlles este recoñecemento polo seu inmenso valor como patrimonio inmaterial. Esta declaración implica medidas para a súa protección e difusión, como a creación dun arquivo audiovisual público en internet para acceder a toda a información sobre a nosa música e o noso baile. Esta noite, despois do Land Rover, o nunca visto Roberto Vilar xunto a Joselín de Ubrique protagonizan unha nova entrega de Corazón Galego. Desta volta van percorrer as terras do Baixo Miño. Jesulín de Ubrique estará con el. Dará o toureiro obtido carné de Corazón Galego? Corazón Galego volve co incrible Roberto Vilar como anfitrión. E o invitado? Vamos facer, en vez de Jesulín de Ubrique, vamos te convertir en Jesulín de Tomiño, con Corazón Galego. Hoxe o popular Jesulín de Ubrique poñerá a proba o seu espírito galego. As probas deste complicado exame son as seguintes. Visitar a feira de Tui. Eu creo que me estás facendo a cámara oculta, porque que fai aquí o Jesulín? Aprender a facer café de pota. Esto levanta un muerto, ¿eh? Total. E probar o polvo á feira do Carballiño. Qué desastre, Jesús. qué drama, vaya drama. Cortador. Esta noite vive connosco unha divertida aventura. E agora imos co tempo, despois da imaxe dos premiados, da festa dos premiados, este é a outra gran imaxe do día, a neve. Hoxe é certo que foron nevaradas lixeiras, pero aínda caeu na montaña, aínda nas próximas horas a cota relativamente baixa. E imos ata o litoral, mantense o aviso de nivel a amarelo, pero é certo que mellora a situación e mesmo os chubascos que tiveron certa presenza durante a mañá, pois irán a menos nas próximas horas. Como lles comentaba, unha tarde relativamente tranquila, vamos a intentar poñelo o mapa, se é posible, e se non contéllelo eu que non pasa nada tampouco, unha tarde tranquila con ese aviso amarelo, con esas chuvieiras que irán a menos e con esas temperaturas, fíxense o termómetro, sí, a ascenso,
será un ascenso tímido, pero poden ascender un pouquiño se as comparamos coas de onte e con ese vento do oeste do noroeste que nos deixa certa sensación de friaxe, pero con esas precipitacións que irán a menos. Como sempre, despois da información deportiva, vimos, contámoslo todo, falamos dos próximos días, dos días de Nadal, que parece que se achega o anticiclón. Esta muller é a primeira persoa en cadeira de rodas que viaxa ao espazo. É alemá, a enxeñeira da Axencia Espacial Europea, que participou no último voo espacial da compañía do multimillonario Jeff Bezos. O xoguete completamente automatizado engalou dende Texas e unha vez superada a atmosfera terrestre, a cápsula coa tripulación desprendeuse e aterrou con suavidade no deserto. Unha misión de apenas 10 minutos, pero que fixo historia. Como non, hoxe hai que despedirse con esas imaxes de ledicia que deixa a lotaría de Nadal. Desta vez o gordo esquivaba a nosa terra, pero sí que tivemos unha boa chuvia de millóns grazas a ese segundo que caeu en Vigo e tamén o terceiro, 1, 2 cuartos e 3 quintos. Todo moi repartidiño. Parabéns aos afortunados e afortunadas. Ata mañá.